Nova parada que facemos no stand de Arzúa aquí na Feira de Semana Verde de Silleda, edición número 46, e tamén levan xa unha morea de anos, dende 89, facéndonos disfrutar na terra do queixo e gañando premios ali por onde van. Queixería Barral. Juan Carlos, moi bons días. Hola, moi bons días a todos. Moi bons días. Hai que estar presente na feira máis importante multisectorial do noroeste peninsular e facelo a través do stand do Concello. Pois sí, por suposto. Nada, queremos agradecer ao Concello que nos dé a oportunidade de estar aquí facendo degustación e pois, promocionándonos a todos os queixeiros de Arzúa, tanto a nós como pois, os nosos colaboradores dali de Arzúa. E nada, pois contentos de estar aquí outro ano máis. Bueno, hai unha vitrina xa na empresa onde colocar todos os premios, mellor queixo de España, Teti, en fin. Bueno, sí, hombre, estamos contentos e, bueno, pero isto, sempre digo, isto hai que seguir. Porque sempre digo unha frase que é moi tal, nin éramos tan malos cando non ganábamos premios, nin agora somos, sempre lles digo, os premios están moi ben, pero mañá hai que seguir picando pedra. Bueno, 30 e pico anos despois, como evoluciona Barral? Hai que adaptarse aos novos mercados? Hombre, a ver, está claro que nos últimos 30 anos, pero non só Barral, todo o sector rural galego pois pegou un cambio radical, non? Entonces pois temos que seguir un pouco cas tendencias, cómese de distinta maneira hoxe que fai 30 anos, a xente vive de outras maneiras, as familias non son tan grandes, valoramos outro tipo de cousas, outros tipos de formatos e nada, pois temos que seguir adaptándonos, seguir traballando cara ao futuro e nada, e sacando novas liñas de produto. Novas liñas, claro, algo nos adiantaba noutra entrevista a Cristina que estaba por aquí con esa exposición e demais, non se pode avanzar, pero está a piques de Queixería de Barral de dar unha sorpresa. Sí, no, a ver, estamos traballando co tema do trufado que a partir de xuño empezaremos a sacar poquinho a pouco a mercado, e bueno, é un produto que acabamos de sacar que aparentemente ten boa apreciación pola xente que o probou e nada, estamos traballando en incorporar pouco a pouco máis produtos que nos vayan dando unha carteira maior de cara ao cliente. Depois apostando moito polo local, por ese proveedor de proximidade, non? Sí, home, a ver, está claro que ahora mismo despois da pandemia, pois todo o que é de proximidade pois gañou moita presenza no mercado. E bueno, a ver, pois evidentemente o que xe dicía antes, xa non é que o rural galego cambiar, é que houve nos últimos 4 anos circunstancias que nos fixeron cambiar a todos os niveis de vida. A pandemia pois foi un cambio radical pois en moitos aspectos na maneira de pensar da xente, de vivir, de enfocarse, de que ao mellor pois pensamos menos a largo prazo e máis a corto, en vivir máis o día a día. E todo eso pois influye en todos os ámbitos dos mercados, non? Non só no gastronómico, sino no turístico e moitos outros. Como foi medrando? Canta xente forma parte a día de hoxe de Queixería Barral? Porque tamén me estaban explicando que tamén estades medrando incluso en instalacións. Sí, estamos traballando ahora de cara a este ano e ao ano que ven, pois crecendo as instalacións, porque bueno, somos ahora creo que 25 personas en planta. E bueno, pues afortunadamente este ano estamos crecendo, estaremos en torno a 1 millón de kilos e bueno, pues temos que seguir. Un millón de kilos, bueno, pues parabéns polo traballo de verdade, que me consta que con cariño, con esmero, con profesionalidade, e mentre estábamos falando, estaban vendo imaxes aí proxectadas pois dos encantos que ten Arzúa e tamén promocionando esa 50 festa do queixo como terra do queixo, vamos por medio século de historia en formato festa, sí, importantísimo tamén. A verdade que a festa do queixo pois é un referente importante xa a nivel nacional. A ver, eu sempre digo que a festa do queixo está moi consolidada, temos unha variedade de queixos impresionante que cada ano pois vai mellorando, porque a ver, xa non é que se o Arzúa e o Teti, senón temos unha variedade de queixos nacionais e internacionais que son atractivos para todos os consumidores que poidan vir. E bueno, pois este ano temos que entre todos facer unha festa como Dios manda. Ali estaremos vivíndoa, pero antes eu préstome para probar o trufado, Pois cando queiras estás por Pantiñobre en algún momento e probamos. Juan Carlos, responsable de Queixerías Barral. Moitas gracias e saúdos a todos. Aquí, na Semana Verde de Silleda, no stand Arzúa.